Correspondente á sétima e a oitava probas dentro do calendario de regatas que integran a Liga Galega de Traíñas da Liga B, Cabo de Cruz acollerá este próximo sábado e o domingo a cuarta edición da Bandeira de Traíñas Mariña Cabo de Cruz. Na regata tomarán parte 9 clubs que integran actualmente esta competición. Vaise celebrar sábado e domingo. O sábado e domingo a proba é de seniors, nada máis que de seniors, e o domingo se levará a cabo tamén a proba femenina. Isto está dentro do calendario da Liga Galega de Traíñas. Na categoría femenina é única, pero na categoría senior Cabo de Cruz compite co equipo B, na categoría da Liga Galega que é B. Hai dúas categorías, A e a B, e nós estamos participando este ano outra vez por terceiro ano que participamos na Liga B e organizamos gracias a Marina e ao Concello de Boiro e con nosos patrocinadores, pois levamos a cabo esta nova bandeira que se vai celebrar este fin de semana. Os principais favoritos para levarse a vitoria na proba serán os dous equipos que lideran actualmente a clasificación, Cabo de Cruz e Muros. As expectativas están, pois, ahora mismo na categoría senior, a tripulación B está de primeira na clasificación da Liga e, en principio, pois, bueno, a nosa idea é traer a bandeira que quede aquí na casa, pero, bueno, está dura, cada vez os equipos están máis cerca, máis preto de nós, equipos como Muros, a Cabana de Ferrol tamén se está acercando a nós e están competindo. É unha competición moi bonita porque non está definida completamente quen vai a ser o ganador da Liga, porque por puntuación hai opcións a todo, matemáticamente non está nadie como campeón. Por outra banda, terá lugar tamén a disputa da quinta Bandeira de Traíñas Feminina Concello de Boiro. E na Liga Femenina pois participan 5 barcos, se non me equivoco, e de momento pois a que está líder é Ribeira e nós estamos de segundos clasificados e, bueno, facendo unha aproximación a este equipo que se está facendo, como sabedes, se xuntou co club de Pobra para poder sacar a categoría femenina e está funcionando ben, hai unha boa relación co club de Pobra e estamos facendo unhas boas regatas e mellorando pouquiño a pouco. Un equipo moi novo, feito con rapazas novas, poucas veteranas, e as expectativas son, pois, intentar traer tamén a bandeira un pouco máis complicado, pero vamos a loitar por deixala aquí na casa.